Ola, benvidos a unha nova sección de Atlántico TV. Hoxe imos falar de literatura e para elo temos a Andrea López. Ola, benvida. Hola, que tal? Que ven a falarnos da súa última obra, Último Touchdown. Algo moi americano, a ver, está ambientado no fútbol americano, e isto? Levo moitos libros publicados xa, pero non tiña ningún basado nun deporte. Entón, dentro de que me apetecía escribir algo que tivese esa trama, busquei un deporte, me chamou moito a atención que no fútbol americano non hai ningún equipo da NFL, a NFL é a liga profesional de Estados Unidos, pois nos equipos da NFL, que son uns cantos, non hai ningunha soa entrenadora xefa, digamos, do equipo. Cada equipo ten un staff duns 12 preparadores, entre entrenador principal, coordinadores e auxiliares. Si hai algún auxiliar que é muller, creo que incluso hai unha coordinadora nun dos equipos, un par delas, pero non hai ningunha entrenadora xefa. Chamoume moito a atención eso, porque tampouco vi ningunha norma que o proíba, simplemente creo que é algo que nunca se ha dado porque impensable. Igual que non hai equipos de fútbol femenino universitarios ou unha liga profesional. Sen embargo, hai moitas afeccionadas mulleres a este fútbol. Pero é un deporte que está na práctica, polo menos polo que eu me he informado e documentado, está máis enfocado á práctica masculina. Aínda que sí que hai moitos aficionados femeninos. E a mí me apetecía crear un papel dunha muller nese posto, que tivese a oportunidade de chegar a ser a entrenadora xefa. O sea, non ten nada que ver con que ti sesas afeccionada a este deporte, que che guste, que practicases algunha vez? No, agora me gusta, porque estiven documentándome moitos meses. É un deporte complexo, ten moitas normas, hai que velo moito, estudialo bastante, sendo daqui, para poder entendelo. Entón, me documentei moitísimo, vin documentais, docu-realities, todo o que te poidas imaginar. Despois de toda esa documentación, é certo que é un deporte que me parece moi interesante e moi entretido, realmente. Bueno, esta novela está triunfando en Amazon porque está nos primeiros puestos de ventas. Es, como dicías, é unha comedia romántica contemporánea, ¿no? Que ten este xénero, que tanto te gusta e que tanto triunfa? É unha novela romántica contemporánea, pero ademais diso ten comedia, ten o punto reivindicativo do papel na muller nos deportes en general e no fútbol americano en particular. Creo que ten moitas cousas para atrapar o lector dende a primeira páxina, e, así se está demostrando. Sabes que perfil de lector te compra aí en Amazon ou non te chega esa información? Eu creo que hai de todo. Chega porque hai moita xente que me escribe por redes sociais, que se pon en contacto comigo, moitos booktokers, bookstagramers que tamén se comentan, reseñan as novelas, a miña e a dos demais compañeiros. Eu creo que é un público moi variado, dende os 14 anos ata os 80. Non sabería decirte. Bueno, este tipo de plataformas foi tamén unha revolución, no, para a industria editorial, porque no teu caso, ti sí que podes publicar con unha editorial clásica, pero escolles esta autoedición. Por qué? Non sempre, eu teño as dúas vertentes, son un híbrido, como eu digo. É certo que teño varios títulos publicados con editoriais, ademais moi grandes, como Editorial Planeta ou HarperCollins. Tamén teño audiolibros con editoriais de todas as miñas novelas, pero noutras ocasións, como nesta, me gusta autopublicar. Por que? Creo que a mistura das dúas vertentes, a editorial tradicional e a autopublicación, enriquece moito o autor. A editorial te dá un soporte, tes un apoio que non tes autoeditando, pero é certo que autoeditando todas as decisións dependen de ti. Non tes que esperar tempos, a portada a decides tú, a corrección a decides tú, o maquetador. Eu teño un equipo moi bo de persoas detrás, tamén é certo que para ter unha boa autoedición e ter uns bons resultados tes que traballar con xente moi boa. Eu teño un moi bo ilustrador, un moi bo corrector, iso é necesario e é quizáis a parte máis complicada de autoeditar.
conseguir esa mesma calidade que tes ca editorial que dou fe de que as miñas novelas a teñen. Moi ben, o sea, é curioso, ¿no? Este novo sistema de promocionar os teus libros, porque creo que a xente xa comeza a facerse, a buscar literatura noutras vías, ¿no? É que realmente non só está Amazon, hai moitas máis plataformas, está Nextory, está Storytel, está Kobo, está Amazon, pero sí que é certo que Amazon é unha plataforma a nivel mundial que vende en todo o mundo e que permite que unha persoa de Florida este lendo o meu libro neste momento e a veces escribíndome por Instagram para comentarme o que lle parece. O sea, iso sen plataformas a nivel mundial como Amazon sería inviable completamente. Sodes un grupo, os escritores, sodes un sector, ¿no? Que moitas veces parece que hai rencillas entre eles, que hai competitividade, pero ti, por exemplo, coas túas compañeras representas todo o contrario, ¿no? Porque vos levades a cabo pois ese evento Vigo nas Letras que reúne pois aos escritores, non sei, que dadvos apoio uns aos outros. Bueno, aquí sí, é certo, eu cos meus compañeiros, aparte teño a sorte de coñecer en persoa a moitos compañeiros de moitos xéneros, de romántica, de suspense, de thriller, e me levo moi ben con todos. Non creo que haya tantos as rencillas que ti dis, creo que a competitividade que hai é moi sana. Eu xa che digo, igual é que todos os que eu coñezo son estupendos, pero non me he encontrado con ninguén a quen lle vea ese tipo de rencillas. Eu creo que é un ambiente moi sano en general. O Vigo Entre Letras, que é o evento que ti decías, xa non o facemos por falta de tempo, é completamente inviable. Na última edición chegouse o Teatro Salesianos, foron 150 escritores, 40 bookstagrammers, 500 persoas de público, e organizar todo eso para facelo ao nivel o que nosoutras queríamos facelo conleva un desgaste de tempo moi importante que ninguna das tres podíamos adicarle. Entón decidimos que era o momento de deixalo no alto e que era o momento de centrarnos solamente na faceta como escritoras. Que pena, porque aquí era unha boa carta de presentación para Vigo, non? Sí. Sí, porque non hai moitos máis eventos dese estilo en Vigo. Pero, bueno, para nosotras a nivel profesional, nos últimos anos, con tanta afluencia, tanta xente, chegou a ser complicado de manexar. Necesitamos o noso tempo para nosos propios proxectos, libros, estas cousas. Moi ben. Bueno, el último touchdown está pechado, ¿no? O final, o sea, é unha trama que autoconclúe. Sí. Cal é o teu seguinte proxecto? O último touchdown é un libro autoconclusivo con unha trama totalmente cerrada, pero sí que é certo que varios dos persoaxes secundarios que salen no libro van a ter a súa propia historia. E a seguinte, que de feito xa creo que en outubro-novembro, vai ser a historia dun dos personaxes secundarios desta novela. Moi ben, Andrea, pois moitísimas grazas por acompañarnos e seguiremos pendentes, entón. Gracias a vosotros por invitarme.